Novacaixa Galicia tiene una de sus líneas de actuación es precisamente la promoción del envejecimiento activo, ¿no? Dentro de esta línea la forman 12 centros de mayores que están distribuidas por toda Galicia en las principales localidades, ¿no? Hay casi entre 40.000 y 50.000 socios. Es de promoción del envejecimiento activo en el sentido que es todo como muy participativo, está enfocado a la prevención, porque tenemos muy claro que todas las personas que participan en este tipo de actividades que se organizan, pues mejoran todos en lo que es la calidad de vida, ¿no? Este centro en concreto, que lleva ya 50 años de andadura, es para envejecimiento activo, es decir, no está centrado, que es la idea que tiene mucha gente, en que vienen aquí gente jubilada o que viene gente que está con alguna deficiencia de movilidad, etc. No, es un centro en donde la actividad es contagiosa. Hay muchas personas que tienen una creencia de que a lo mejor una vez que se jubilan, que a lo mejor se acaba, y es cierto que se acaba una etapa importante de su vida, pero que hay muchas otras oportunidades, que aún es un momento importante para crecer, conocer otras personas, conocer otras posibilidades en las que emplear el tiempo enriqueciéndose, no matar el tiempo, que muchas veces se utiliza esa expresión, ¿no? Hai moitos que dicen, ben, no momento que eres maior xa non vales para nada, xa está. No. Ao contrario, ti ves o espírito que existe neste centro, son xente moitísimo, o sea, xente maior que eu, que é unha maravilla. E iso enriquécete. Os centros de maiores de Nova Caixa Galicia son espazos nos que as persoas da terceira idade poden atopar alternativas para o seu tempo de lecer. A través dunha ampla oferta de actividades e servizos, estes centros non buscan simplemente encher un tempo libre, senón fomentar o envellecemento activo e potenciar as relacións sociais das persoas maiores. Mi vinculación con el centro de mayores viene de muy atrás, porque mi padre era socio. Entonces, cuando hace, pues, ¿qué te voy a decir?, 15 años yo empecé a venir aquí con mi padre, a traerlo porque venía al podólogo, venía a la peluquería, y entonces la directora que estaba en aquel momento me dijo, mira que nos estamos haciendo socios a personas ya de 50 años, de 52, porque están jubilando en Telefónica, en los bancos, y ya les damos entrada con esa edad. Y entonces, como yo tenía en aquel momento 50 años, pues ya me hice. Me apunté aquí a 5 actividades distintas, estuve en elas. Chegou un momento que xa non podía, non me daba tempo pa máis. Entonces tuve que irme borrando de algunhas, e agora estou en teatro, estou aquí en guitarra, estuve en periodismo, que acaban de quitar, porque non había xente suficiente, según parece, non? O entusiasmo e as ganas de facer cousas son as mellores ferramentas que posúen os usuarios destes centros de maiores. Unha ampla oferta de actividades permítelle optar a cada un deles por aquelo que máis o ilusiona, facendo así da terceira idade un mundo cheo de oportunidades. Primero me apunté a dramatización y dije yo, Dios mío, ¿qué aportará la dramatización? Pero me quedé sorprendidísima por lo que se aprende, el compañerismo, la vida que hay en esa clase y las cosas que vas aprendiendo del día a día, el compartir con los compañeros, la alegría que tiene la gente mayor, lo que aporta la gente mayor, y me quedé fascinada. En el teatro no solo es venir a divertirte, es que divirtiéndote te culturizas, porque yo tenía muy olvidadas muchas cosas, pues ahora conoces obras de teatro que los autores a lo mejor los tenías ahí que no te acordabas de ellos, y pues eso te refresca y el saber no ocupa lugar. Salgo de casa, eu xa digo, xa dixen antes que vivo aquí cerca, entonces veño aquí moi a menudo, que si veño a ler o periódico, que si veño aquí á cafetería para charlar ca xente. Houbo épocas en que viñe xogar a partida tamén aquí, agora non, agora a partida deixei un pouco de lado porque teño outras moitas actividades. Entonces non tiño tempo para tanto. Cando dis, faste maior, non é fai maior. Entramos na terceira xuventude, que é diferente. Porque hai que ver a marcha que teñen algúns en estas edades. Hai que vela. Os centros de maiores de Nova Caixa Galicia están espallados ao longo de toda a xeografía galega e durante o ano 2012 ofreceron aos cidadáns preto de 128.000 servizos. Tenemos servizo de peluquería, tanto de caballeros como de señoras, de podología, tenemos una fisioterapeuta, hay una abogada, hay una psicóloga y después tenemos un servicio de cafetería que acabamos de inaugurar hace poquito. Tenemos una ciberaula en donde, aparte de dar clases de informática, pueden emplearlo en aquellos momentos en que no haya clase. Tenemos una sala de billar, tenemos una hemeroteca, una biblioteca. Pero ademais, a oferta de actividades de ocio contempla un gran abano de posibilidades, adaptándose aos intereses e inquedanzas de toda a xente que quere facer uso delas. Es un programa muy amplio, casi se puede decir que a la carta, ¿no? En el sentido de que se ofrece una actividad básica, un programa básico de manera estable y que después también en función de la demanda hay muchísimas otras opciones. Por eso nosotros invitamos a que todas las personas que tienen alguna duda, inquietud, decir, pues me apetecería participar en esta actividad, que lo planteen, que si se forma un grupo pues lo ponemos en marcha. Hay actividades culturales, artísticas, físicas, terapéuticas, jurídicas. En este momento quizá lo que más se demanda son actividades físicas, por eso os quiero decir que esto es envejecimiento activo real, porque de actividades físicas pueden estar moviéndose en este momento pues cerca de 500 personas en ejercicios pues, con pilates, gimnasia, relajación, bailes de salón, aerodanza, o sea que hay de todo. Nova Caixa Galicia quere facer ver á sociedade que a terceira idade é unha etapa chea de oportunidades e por iso promove un envellecemento activo e saudable. As portas dos seus centros están abertas a todas as persoas maiores de 55 anos que teñan ganas de gozar e de seguir activos. Nos tiñamos unha idea equivocada, pensamos que o centro non se podía entrar hasta que estuvera xubilado, o sea, pasados 65 anos. E díxonos que non, que xa se podía facer antes. Eu xa son pensionista, xa levo uns 8 anos de pensionista por culpa dunha lesión de cadeira. Entón, animámonos, viñamos os dous, apuntámonos. Se podo decir que, desde logo, foi unha das mellores cousas que podemos haber feito, sin duda alguna. Muchas veces dices tú, parecen más vitales que gente joven, porque a todos apuntan, a todos animan, ellos están encantados, vienen con unas ganas a aprender y entonces te asombra que tienen toda la energía del mundo y todas las ganas del mundo, que algunas veces es difícil de plasmarlo porque ves cartel, club de jubilados, y parece que vienen aquí a sentarse en un sofá, ni mucho menos. Ellos vienen a hacer actividades y lo pasan fenomenal. Para amosar á sociedade cal é realmente a vida que hai nun centro de maiores, Nova Caixa Galicia vén de lanzar a súa campaña publicitaria Por fin es maior. Nun conxunto de 27 fotografías, os propios usuarios dos centros amosan con toda naturalidade os beneficios que lles aportan estas actividades. El objetivo clarísimo de la campaña es transmitir una imagen real de lo que es el envejecimiento activo, ¿no? En el sentido de que hay una creencia más o menos generalizada, ¿no?, por parte de algunos sectores, unen el cumplir años a la decadencia o a la decrepitud o la pérdida de facultades, y no es exactamente así. Incluso cuando llegan a estos centros y una vez que dan el paso, que se dan de alta, dice, es que yo me imaginaba este centro de otra forma, más triste, que no había tanta actividad. Para que a mensaxe da campaña fose o máis próxima e realista posible, foron os propios usuarios dos centros os que posaron para as fotografías. Así, realizar esta campaña converteuse nunha aventura máis na que os participantes aportaron cun gran sorriso o seu graiño de area. Aquí ven moitas veces a facernos fotografías para Ir, por exemplo, o Padre Casares, que fomos tamén, eu concretamente fun algún capítulo, e entonces, claro, veñen aquí, xa ten o noso historial, a nosa foto, parece que lles gustou, que daba o perfil que les querían, entonces me colleron. Fue muy, muy amena, nos trataron muy bien, y ahora nos hace ilusión vernos en las propagandas todas. Ellos, en esas fotografías, la imagen que transmiten, pues es de una actividad, es que es una actividad de baile, o que si una persona que viene al servicio de peluquería, o que si otra persona que viene a jugar al ajedrez, o sea que vamos a aportar nuestro granito de arena a decir: la etapa de cumplir años no es decadencia, es vitalidad. Os centros de maiores de Nova Caixa Galicia ofrecen entretemento, coñecementos, actividades e calidade de vida en todos os sentidos. Porque cumprir anos non significa que haxa que renunciar a nada, senón que se pode seguir medrando e tendo ilusións por vivir. Yo le digo a todo el mundo que no se quede en casa, que hay que hacer cosas, que porque te jubiles no es una edad como para quedarte ya en casa y ayuda muchísimo a estar ágil y a estar joven, a hacer cosas y no perder tiempo, no coger depresiones. Animar a xente que non se quede, que non se encerre na ostra, que non se encerre na concha, quede na súa casa, vendo televisión, cun ordenador, que saia, que veña a estes centros, que se faga socio destes centros, e que veña a conocer o centro por dentro, a ver todo o que o centro lle pode dar, que é enriquecedor ante todo. Creen en lo que están haciendo, creen en los beneficios que esto, el participar en estas actividades les aporta, entonces están encantados de colaborar con nosotros porque dicen que quieren seguir y que quieren que sigamos trabajando en estos centros y por ellos sobre todo y para ellos. Que venga a probar, porque si viene seguro que se encuentra a gusto y que queda.